Son moitos os produtos gastronómicos polos que destaca a comarca do Salnés, pero nas próximas datas un produtor de Sanxenxo lanzará ao mercado unha nova elaboración. Carlos Pérez creará o primeiro aceite de oliva feito na contorna. Fun a unha almazara pequena a Melón en Ribadavia, e ali vin como facían e o que facían, e aí decidínme a non vender a oliva, a producir o noso aceite. Por qué? Porque é moi interesante que fagas, que teñas aceite, que sea a primeira produción de aceite, digamos, no Salnés, en todo o Salnés. Carlos Pérez plantou as oliveiras hai 5 anos, a pesar de que as persoas cos que falaba yo desaconsellaban. O produtor considera que o Salnés é unha zona moi boa para traballar a oliva. Empecé a plantar e moito non yo había dito a miña familia hasta que chegaron os primeiros olivos, porque todo Dios me dicía que estaba un pouco loco, que non sabía o que facía. Aos 3 anos xa empezaron a dar algunhas, poucas, pero de feito a oliveira aquí, este tipo de oliveira, aos 5 anos ten que estar en plena produción. As peculiaridades da comarca favorecen a gran calidade do aceite producido no Salnés. O aceite producido aquí no Salnés, co tipo de clima que temos, co tema da salinidade do mar, vamos a sacar un aceite totalmente distinto. Haberá que esperar ata xaneiro para probar este aceite, pero o produtor destaca que a forma de elaboralo fará del un aceite de gran calidade. Este aceite ahora mismo xa está feito, leva 15 días feito, máis ou menos, está decantándose, porque non vai filtrado, é tal e como sale da aceituna, solo se decanta durante un mes, mes e medio, e non leva ningún tipo de aditivo. É directo da aceituna en verde, e prensado antes das 24 horas de habelo recollido na oliveira. En 2 semanas coñecerase o nome do pioneiro aceite de oliva do Salnés. Carlos Pérez continuará traballando este produto e agarda poder sumar a máis produtores para crear unha almazara propia.